No tempo de Xesucristo, o evanxeo da Igrexa primitiva elevouse como un lume. Por iso os líderes relixiosos daquela época, como os fariseos e os saduceos, criticaron e calumniaron a Xesús, aínda que el non cometeu ningún delito. Do mesmo xeito, hoxe en día, os líderes relixiosos están en garda contra o pobo de Xio. Entón, hoxe, examinemos a palabra de Deus co título do sermón, o diferente e o incorrecto. A verdade que Xesús nos trouxo é o evanxeo que hoxe conservamos. Non obstante, durante os séculos escuros medievais, todas as verdades que Xesucristo ensinou comezaron a sufrir cambios. Entón, poden a nosa Igrexa, que mantén a verdade orixinal de Xesucristo, e as igrexas que manteñen o que foi cambiado ser sempre as mesmas. Nunca poderemos ser os mesmos porque somos completamente diferentes desde a nosa propia raíz. Se somos diferentes deles, diría Deus que estamos equivocados ou que eles están equivocados. Necesitamos confirmar este asunto a través da Biblia. Algúns preguntan, por que non celebrades o Nadal? Por que non celebrades o culto dominical? Non vos parece extraño que todo o mundo o faga, pero vos non? Cando a xente di estas cousas, debemos preguntarlles, só porque somos diferentes, iso convértenos automaticamente en persoas equivocadas. Cando hai dous lados diferentes, non debería haber un criterio para determinar cal é o diferente, cal é o incorrecto. Ese criterio debe ser a palabra de Deus, que está na Biblia. Se non seguimos este criterio, seguramente estaremos equivocados. Non obstante, se o seguimos, entón iso debe ser aceptado como correcto. Pasemos ao libro de Xoán, capítulo 5, versículo 39. Xesús dixo, escrutade as Escrituras, que nos dixo Xesús que fixemos coa Biblia, que a estudemos dilixentemente, pois ensinades que tedes nelas vida eterna, pois elas son as que testemuñan a meu favor, e non queredes vir a min, e así ter vida. A Biblia é un criterio que nos proporciona o camiño cara á vida eterna. Polo tanto, non é a Biblia, que está composta coa palabra de Deus, o criterio para xulgar se algo está ben ou mal. A razón é que Deus é o Salvador que seguramente pode redimir as nosas almas. Aqueles que teñen un criterio diferente son diferentes da nosa xón en todos os sentidos, nas súas ensinanzas, nas súas prácticas e demais. Entón, por ser diferentes deles, iso fai que a verdade da Igrexa de Deus sexa incorrecta. Por suposto que non. Debemos examinar estes asuntos e ver se estamos a poñer en práctica as palabras de Deus ou non. Hoxe en día, gardamos o día do sábado, observamos a Pascua e celebramos todas as festas de Deus. Segundo o criterio de Deus, nada disto é extraño en absoluto, son naturais para o pobo de Deus. Coa esperanza de que todos os fillos de Sión de todo o mundo sigan este camiño correcto e entren no reino dos ceos sen falta, gustaríame concluir o sermón de hoxe. Moitas grazas.